actividade é un encontro digital entre os usuarios de SAD de San Sadurniño que a través da mensaxería instantánea van a compartir as súas experiencias tanto na aula de informática de aquí como a de aló e ao mesmo tempo pois vamos a falar sobre os autores aos que se dedicou o Día das Letras Galegas pois dentro dos seus comezos ata este ano. A actividade está enmarcada dentro do Día das Letras Galegas e tamén para conmemorar o Día de Internet. Ese obxectivo é, en primeiro, achegar as novas tecnoloxías aos usuarios e tamén achegar a cultura galega. E outro obxectivo tamén é achegar a cultura dos dous povos, de San Sadurniño e de Sada. Ao mesmo tempo que a través da mensaxería instantánea comparten experiencias, vivencias e ao mesmo tempo que chateamos sobre o Día das Letras Galegas, os autores aos que se dedica este día. O obxectivo fundamental desta actividade é conmemorar o Día Mundial de Internet e o Día das Letras Galegas xuntando as novas tecnoloxías e a cultura galega. É dicir, a través da mensaxería instantánea vamos a pôr en contacto con usuarios de outra aula vamos a facer unha especie de concurso en que os usuarios dunha aula teñen que adiviñar un autor que elixiron os usuarios de outra aula a través de preguntas que imos facendo a través da mensaxería instantánea. A